Boas, compis e compas, aquí dende Planeta Nubeiro, que como creo que é o primeiro que fago para o Facebook, vos digo que isto xa facía en Instagram e lle puxera ese título, Planeta Nubeiro, que é o mundo das montañas galegas, por así decirlo, non? Que algo que fixen porque como as percorro moito, pois para falar delas e como sei que ten un gran atractivo, pero moita xente por dúbidas ou por non saber se pode aguantar ou non saber moi ben das rutas, pois que lle gosta a montaña, pero non a practica máis alá da súa zoa local, sea do lugar que sea da Galiza, porque nosa terra está chea de montañas e de montes míticos en todos os concellos hai, pois fixera este pequeno proxecto que é Planeta Nubeiro, yo se me gustaría estrear un pouco o estilo do Instagram, pois aquí no Face. E con que vou a comezar o primer día? Pois ca raíña das nosas montañas galegas, que é Trevinca e o seu macizo. E así vos vou contar dende aquí as rutas de acceso que hai ao Cumio, que prácticamente as fixen todas, tamén en tanto en verán como en inverno, polo que vos las vou comentar, vos las vou mostrar e vou a dar a miña opinión de como é cada unha delas. Así que, sin máis, comezamos con Planeta Nubeiro. E comezamos con este mapa moi humilde, moi artesanal, como vedes, pero que no seu día valeu moito no Instagram. E aquí volvo a comentar as rutas máis clásicas, tal vez, inda que logo cada un pode facer un pouco a súa ruta segundo a experiencia que teña, para chegar aquí, o cumio da nosa terra, Pena Trevincas, cos seus 2127 metros. E vou falar solo da montana de Trevinca. Aquí no mapa sería esta. Este sería o macizo da Serra de Trevinca. Aquí partería parte da Cabrera co Picón, Cueto do Gallo, hacia Zamora e León. E aquí, pois, a parte galega que pega hacia o Maluro e demais para este lado. Decirvos que Trevinca é un macizo que hai que ter ollo con el, porque as rutas son moi longas. En casi todas estas rutas, ida e volta, pasa casi que dos 25 kilómetros. E en inverno, esta montaña ten un clima moi inclemente. Tal vez non ten esas grandes nevadas de xeo como outros, ou non é tan alpina, con tanta parede complicada, porque técnicamente esta montaña non é complicada máis alá da resistencia física, pero si no inverno, eu podo dar proba delo, ten un clima moi fodido. Moita néboa, o vento aquí é fortísimo, tanto que a cruz de formigón está tumbada polo vento, e a temperatura cae en picado aos bastantes grados baixo cero cando te metes en toda esa treboada. Así que olliño, porque é unha montaña que, aparte, cando hai neve, necesitas tamén en inverno material. Crampón, piolé ou raquetas, e iso mínimo. Pero fora dai, bueno, en verán decir que máis alá da forza física que teñas que facer para estas rutas é unha montaña bastante asequible. E vou comezar para min ca clásica galega, que sería daqui, da aldea de Vilanova, que isto está no concello da Veiga de Valdeorras. Esta ruta é bastante longa, son máis ou menos uns 25 kilómetros ir e vir o Cumio, e primeiro tes que subir outros picos galegos, como é o Maluro, que ten 1935 metros máis ou menos, meterte polo que chaman o Lombo Rocín, que é unha travesía moi longa de montana por unha especie de cordal que te vai levar a Mallada de Trevinca, que aí tamén estaría o pico perdón, que aí tamén estaría outro pico secundario, e de aí, pois, te vas directamente ao Cumio. Decirvos desta ruta que tal vez a galega sea máis fermosa, pero tamén tal vez sea bastante duro, unha ruta bastante dura para facer. Despois nos vamos a ir ao lado de Zamora, e vamos a ir á ruta clásica do lado zamorano, que é a que sale daqui, da Lagoa dos Peixes, que hasta aquí podes chegar en coche dentro do Parque Natural de Sanabria. Decirvos de que esta ruta vai por unha zona, unha especie de travesía bastante chan, para logo chegar a un val profundo que é o famoso Val do Tera, e a zona que chaman a Vega do Conde. Aí temos unha panorámica da serra dende aquí fermosísima polo val, un val glaciar fermoso, do que é o macizo de Trevinca cos outros seus picos, como Pena Negra, como o Pico Surbia e demais. Esta ruta non ten moita dificultade, máis alá da física, que tamén son 25 kilómetros ida e vir máis ou menos, pero no último tramo aquí, para chegar ao Cumio, este tramo daqui, temos uns 500 metros de desnivel, o sea que
Ten aí a súa parte non técnica, pero tal vez máis dura da ruta aquí, a parte de todos os quilómetros sumados dende aquí. A partir daqui hai varias variantes que o ar levo feito. Por exemplo, para facer a ida podese facer por a clásica e a volta, hai unha ruta moi longa, ollo, que chea case 40 quilómetros, coa fixen fai anos, que volver por este lado, seguir o cordal, máis ou menos cara ao lado onde está o monte da Cabirta, por aí, bueno, perdón, a Cabirta non, hacia este lado. E viríamos finalmente o que é o Moncalvo, que é outro pico xa emblemático en Zamora, e dende aí poderíamos baixar a Lagoa de Lacillo, e dai facer unha travesía de novo cruzando o embalse de Vega do Conde ata o parking da Lagoa dos Peixes. Decirvos que esa dai unha ruta bastante dura, porque é moi longa, xa vos digo, vos chega case os 40 km. Igual que ten outra variante para volver polo norte, que é baixar de novo o Val do Tera por este lado, e dende aquí enganchar este cordal de aquí sin facer os picos, que vai por cerca do Picón, Cueto de Gallo, os Tres Burros, e dende aquí, que casi se ve, volver a Lagoa dos Peixes. Pero estamos falando outra vez de outros 40 km, polo que é unha ruta para xente que xa este preparada en esta materia. Agora vamos ir tal vez pola máis transitada hoxe en día, porque é a máis fácil claramente, pero para min a que menos atractivo ten, que sería de por Fonte da Cova, ou tamén como echaban de do Alto da Cabirta, que é de aquí. Esto chegas hasta aquí desde o porto da Fonte da Cova, que eu sepa é o máis alto da Galiza por carretera, uns casi 1900 metros. Chegas por unha pista que está sinalizada, vas a unha pizarreira, unha canteira de pizarra, e dende aquí comeza a ruta, polo que hasta aquí é bastante fea, claro está, pola cantera de pizarra. E dende aquí a cousa empeza a mellorar, e é unha ruta máis curta. Aí estaremos falando de ida e volta, tal vez de cerca de 20 km, menos. E o atractivo maior que ten é que por este lado de aquí, baixo que o Pico Surbia, miraríamos moi ben o que é o Teixeral de Casallo. Esta ruta tamén dá pé a poder ir ao propio Teixeral, dando un rodeo por aquí, e subir cando menos o Pico Surbia, que é o terceiro máis alto da Terra, con 2118 metros. Agora vou pasar ao seguinte lugar, que sería dende a aldea da Ponte, tamén, dende a veiga de Valdeorras. Esta ruta está sinalizada, non fai moitos anos, é unha ruta moi fermosa que pasa moi perto por este lado das Lagoas de Ocelo e da Serpe, pero non vai a elas, e unha ruta, verdade, que moi fermosa, pero ollo, que a distancia tamén andará nos 25 km máis menos. Pois por esa fermosa travesía faríamos parte do río Xares, o seu retorno cara ao seu nacemento, e subiríamos, antes de descalzar a zona de Trevinca, o Sestil Alto, que é este daqui, que é un cumio galego que ronda os 2000 metros. Estaríamos falando de 1995 metros. E dende aí, pois, xa quedaría o último tramo ata o cumio. Esta ruta, se fai moi longa, ou está así, non a fixen, tal vez se podría variar con ir ao Ocelo e a Serpe. Pero ollo, que dende as Lagoas Fermosas do Ocelo e da Serpe de orixe glaciar, hai ruta ata Ponte, pero enlazar dende o norte para aquí, que eu sepa, non hai ruta sinalizada, polo que pode ser un risco facela de esa maneira. E por último vos quero falar dunha ruta que ainda non a fixen, pero para min debe ser moi longa, porque recordar que Trevinca divide dúas comunidades autónomas e tres provincias. Teríamos aquí o lado galego, que é o que estou falando máis que nada, o lado zamorano, que este de aquí, pero ollo, tamén está o lado leonés. E máis, cando sale de aquí da Cabirta, sae moi pretiño da raya con León. Por decir que os leoneses tamén teñen su ascenso a Trevinca, que partiría de aquí, da aldea da Baña, que estaría na Cabrera. Esta ruta partiría por aquí, por un val entrando por cerca do río Picón, pasaría pola famosa Lagoa da Baña, de orixe tamén glaciar, unha lagoa de gran tamaño e fermosa, e dende aquí enlazaría con estas rutas e de volta se podría facer alternancia co Pico Picón, que roza 2100 metros, pero non coñezo esta ruta e me dá que é unha ruta por realmente moi longa. Sería un pouco salir a aventura, porque hasta da Baña, ata a Lagoa da Baña está sinalizado. A Topicón, polo que lle teño entendido a montañeses leoneses, non é difícil chegar, e dende aquí, bon, xa desde este collado de aquí, desde esta goleta, ves todo que pena Trevinca, tampouco sería difícil, pero xa vos digo, eu cando menos é unha ruta que teño sin estudar, sin explorar, e penso que é unha distancia e un desnivel moi importante. E xa para rematar estaría outra ruta zamorana, que sería que sae dende Porto de Sanabria,
que ten a característica para chegar por carretera a Porto de Sanabria, inda que este en Zamora, tes que acceder a través da terra galega. Dicirmos que esta ruta tamén é moi longa, tamén debe andar nos 25 kilómetros ou case para chegar ao Cumio. Non é unha ruta que este moi sinalizada, é dicir, que hai senda, ti sigues a senda, que en uns tramos medio se aparece, sobre todo un tramo aquí que ves os Tres Marías, que do lado, bueno, é dicir, do lado do Moncalvo, pasas por riba do que é o val do río Vivei, que, enda que pareza galego, nace aí do lado zamorano, que está algo cerrada, pero bueno, unha vez que chegas aquí un val de altura que hai aquí baixo Pico Turrieiro, que ao outro lado estaría a Lagoa da Serpe e os Montes do Celo, pois se ve todo que esta zona do Alto Vedado que estaría aquí e demais casi con Trevincan, que Trevincan non a ves hasta que estés a este punto, pero é dicir que é moi fácil de atravesar a pradería en costa arriba, iso sí, para chegar a este punto que logo dai xa verías toda a serra. Decirvos tamén desta ruta que para baixar se pode, porque inda que non hai ruta, se ve que non está difícil pasar por este lado, do lado do Alto Turrieiro, que ten casi 1900 metros, que está do lado galego, e ir ás Lagoas da Serpe ao Celo. Pero ollo, que un non o fixen, non está sinalizado, pero parece que hai un paso bastante bo de facer ata aquí, inda que si se mella que logo para retornar a ruta tes que volver por onde foche. De aquí tamén unha boa vista do Alto dos Tornos, que estaría aquí, que tamén roza os 2000 metros, facendo fronteira entre Zamora e Galiza, entre o Val do Tera e o Val do Río Vivei. Estas serían as diferentes rutas que cando menos eu teño, tamén son as máis clásicas para chegar ao Cumio de Trevinca. Pero lembrarvos eso, as rutas en Trevinca son moi longas, o clima suele ser bastante inclemente, en verán fai moito, moito calor ala arriba, por iso que depende da estación que vayamos, debemos tomar diferentes medidas. Por exemplo, en inverno, moito hai que ter moi controlada a climatoloxía con aplicacións de móvil como Meteoblue e demais, e se hai neve, levar material. Porque, por exemplo, hai unha variante polo lado da Lagoa dos Peces, entrando por o Val do Tera, que podes facer cumio de frente ou cumio, salirte da ruta e hai unha pequena escalada alpina ata arriba. Eu xa teño feito en inverno e aí hai moita pizarra, con moita superficie, pode haber algo de xeo, se recomenda levar crampón. E vos estou falando que a montaña non esté super nevada, se está super nevada, mellor leválos, por si acaso. Fora de inverno, a primavera é unha boa época e tal vez a ruta máis fermosa que fixen o Cumio foron en primavera, sobre todo cando hai o derxeo. Cando hai un ano bastante bo de neve, a partir de abril, pero eu casi que diría máis en maio, finais de maio, inda que eu isto teño visto prácticamente en xuño, a neve derxea e fai un paisaxe fermoso, aparte está todo vivo, florido en parte, é unha ruta fermosa en primavera, verdade que leva de protección e demais, que alá pega o sol duro, pero é unha boa ruta. E en verán leva de auga, porque xa vos digo, a ruta é longa, e na que non teña moito tecnicismo alpino, si ten, hai que ter unha resistencia física un pouco boa para poder facela ben, e leva de auga e protección, porque vos vai facer falta. En outono tamén unha boa época, a mí me gusta en outono. Que pasa co outono? Como teño dito moitas veces, que hai que ter moi en conta as horas do día. En outono, e cando os días son máis curtos, e rutas tan longas como esta, hai que ter moi ben calculado o tempo, porque vos estou falando de rutas máis ou menos de 8 horas. Para que teñamos en conta, quitando tal vez a que vén do Alto da Cabirte a Fonte da Cova, que a que menos desnivel ten, arrancas a máis de 1600 metros e é máis curta, o resto son 8 horiñas todas, calculado 8 horas. Polo que en outono é un pouco arriesgado, calculade ben o tempo se vais a facelo en esa época. E sen máis, isto foi todo dende este primer capítulo para o Face de Planeta Nubeiro e seguiremos informándovos das nosas montañas galegas. Un saudiño e boa ruta.